A imaxinación permítenos manter un estado mental satisfactorio, lembrando experiencias agradables do pasado ou da infancia. Visualizamos a viaxe que nos gustaría realizar. Proxectemos unha reforma da nosa vivenda ou do noso traballo. Pensemos no que imos facer cando retomemos a actividade que tiñamos antes do confinamento. Empreguemos o sentido do humor. O humor relativiza situacións complicadas e permite botar unha ollada en perspectiva a certas dificultades co que as minimiza. Escoitemos mensaxes e chistes que circulan por internet ou polos móviles, vexamos vídeos graciosos, fagamos bromas, sempre dende o respecto. Pero, sobre todo, teñamos amor. Cando hai amor, o sentimento máis luminoso, inmenso e puro que existe, o medo, emoción limitante, non ten cabida. Valoremos o esforzo e o traballo dos profesionais que están dando todo para que esta pandemia remate canto antes. Evitar que o contagio se expanda é tarefa de todos e todas. Polo tanto, polo ben propio e pola sociedade, debemos manter unha boa disciplina. A actitude é o pincel co que a mente colorea a nosa vida. Somos nós os que eliximos as cores. E ti, de que cor queres pintar?